Vamos a dar comezo ao pleno ordinario do mes de abril. Antes de empezar, quería, dicirlles que os concelleiros e concelleiras teñen un exemplar do libro que publicamos do 20 certame literario. As persoas que están aquí tamén dispois véndonos se lle fará entrega dun exemplar. Onte foi o día do libro, onte non, antonte, foi o día do libro, o cal é un pequeno detalle para todas e para todos, e tamén, agradecer ao BNG, ao Bloque Nacionalista Galego, que hoxe, recordando tamén a Revolución dos Craveis, nos fai entrega a todos os membros da corporación dun craver recordando o 50 aniversario. Algúns ainda non nacéramos naquel día, pero, sí, non nacera, algúns seguro que non. Pois moitas gracias por ese detalle e pasamos entonces a dar comezo ao pleno ordinario do mes de abril. O punto primeiro é dar conta ao pleno da corporación dos decretos ditados pola alcaldía dende a última sesión plenaria ordinaria. O punto segundo é a aprobación, se procede, das actas anteriores da sesión ordinaria. Levantemos dúas, a ordinaria do mes de marzo e a extraordinaria do debate do Estado do Concello. Vamos a empezar votando a da sesión ordinaria do mes de marzo. Votos a favor? Unanimidade, entendo. Moi ben, moitas gracias. E agora votamos a do debate do Estado do Concello. Votos a favor? Unanimidade tamén. Moitas gracias. Pasamos entonces agora ao punto terceiro, que é ratificación do decreto da alcaldía do número 741/2024 sobre subsanación de deficiencias do proxecto das obras de seguridade viaria dende o Mercuto a Vilar. Ten a palabra o concelleiro de Obras, Gustavo. Boas noites a todas e a todos. Como ben di o punto, trátase de ratificar un decreto da alcaldía, concretamente o 741, que é emendar uns aspectos do proxecto de Mercuto a Vilar. Neste caso había que emendar, según os técnicos da Diputación, que non se indicaba as pendentes das ramplas de acceso á pasarela de Madeira. Na memoria do orzamento defínense partidas dos servicios de alumeado e drenaxe de pluviais que non se representaban nos planos. Xa está resolto e modificado este proxecto e, tal como di o punto, trátase de ratificación destes cambios. Moitas gracias. Moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda, Luisa. Boa noite a todos e a todas. Espera un momento, Gustavo, para... Boa noite a todos e a todas. Parece que rectificar é de sabios, e desta vez por partida dobre, por un lado, porque houve que modificar este proxecto, e por outra banda porque xa se trouxo o pleno anterior un decreto posterior, e ao preguntar por estes decretos se nos aclara que non se traían porque só se traen as aprobacións e propostas, e que, polo tanto, este decreto, o 741 e o 742 só eran informes técnicos. Polo tanto, decir que erros e despistes temolos todos, e non pasa nada por recoñecilos e tampouco por disculparse. Moi ben, moitas gracias polo BNG. Escarlata. Nada, tendo en conta que estamos ante ante a ratificación do decreto 741/2024, que consistiu no procedimento de subsanar as deficiencias meramente de índole formal indicadas polos técnicos da Deputación Provincial, e que estas modificacións, tal e como recollen os informes, non teñen trascendencia algunha nin no deseño, nin nas funcionalidades da mesma, nin no seu importe de execución, pois adiantar o noso voto favorable. Moi ben, moitas gracias polo Grupo Popular. Oliva. Boas tardes a todos e a todas. Anunciar o noso voto favorable. Moi ben, moitas gracias, Gustavo. Procedemos a votar, entonces. Votos a favor? Unanimidade. Moitas gracias. Pasamos agora á ratificación do decreto número 742, que é sobre subsanación de eficiencias proxecto das obras da senda de Pontemaceira a Carballo. Gustavo. É outra ratificación do decreto, neste caso do 742, de outra actuación do POS. Neste caso había que modificar a pendiente transversal da senda, que era do 4%, e non cumpría a normativa galega nin estatal. Na memoria do orzamento tamén se definían instalacións e traballos referentes ao servicio de alumeado e que faltaban os planos. Nada máis. Moi ben, moitas gracias polo espacio común.
Pois outra corrección solicitada pola Diputación que vai na liña da anterior, simplemente decir que presentar proxectos que non cumplen a normativa en materia de accesibilidade non é para nós unha cuestión menor, nin de índole formal como vostedes din, polo que se debería ter un poquinho máis de cuidado nestes temas. A parte desto, volver a incidir no de que erros témolos todos e que non pasa nada por rectificar. Moitas gracias. Escarlata. Nada, coa mesma explicación do anterior decreto, anunciamos o noso voto favorable. Moitas gracias. Oliva. Anunciar o voto favorable. Moitas gracias. Gustavo. Votos a favor. Votamos entonces. Votos a favor. Unanimidade. Moitas gracias. Agora é o decreto 839/2024 sobre subsanación de deficiencias do proxecto das obras de humanización da Praza da Coruxa. Bueno, pois neste caso tamén había que modificar o proxecto, iba incluído o control de calidade, que os proxectos do POS non poden levar incluído o proxecto de calidade, tamén iban en algunhas partidas nombres de marcas comerciais que tampouco deben levarse, había que completar a descripción da partida 1.2.15 e tamén que o prego de prescripcións técnicas considerábase xenérico e non adaptado á obra proxectada. Fixéronse estes cambios e trátase de ratificar este decreto. Moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Luisa. Bueno, pois outro exemplo máis dos dous anteriores, non se pode considerar como unha subsanación de deficiencias meramente de índole formal cando estamos a falar de que non se incluíron, o sea, que se incluíron partidas que non eran subvencionables ou que o prego de prescripcións técnicas non está adaptado á obra que se protexa, polo cual hai que volver a, sigo insistindo, en pedir un pouquiño máis de cuidado nestas cousas. Polo demais, rectificar sempre está ben. Moitas gracias. Escarlata. Adiantar o voto favorable. Gracias. Oliva. Adiantar o voto favorable. Gracias. Votamos entonces. Votos a favor. Unanimidade. Moitas gracias. E agora a ratificación do decreto da Alcaldía 958/24 de corrección do erro material no post plus adicional. Ten a palabra Uxía. Moi boas noites a todos e a todas. Bueno, no pleno ordinario do 7 de febreiro se acorda participación do POS para o financiamento dos gastos sociais, co cal se manda a Diputación con data 8 de febreiro e a data do 22 de febreiro se recibe unha notificación da Diputación Provincial na cal hai unha emenda de erro. Se detectou un erro material na certificación do acordo plenario no que o de subtotal de gastos correntes cambiaba de cuantía de 157.314,02 a 157.620,75 euros. Moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Luisa. Apagade un micro por aí, por favor. Gracias. Pois pouco ou nada que decir neste punto, simplemente segunda modificación dun acordo plenario. Insisto, erros témolos todos e todas. Moitas gracias. Escarlata. Nada, anunciar o voto favorable. Moitas gracias. Anunciar o voto favorable. Gracias, Oliva. Alguna consideración máis? Votamos. Votos a favor. Unanimidade. Moitas gracias. E pasamos agora ao punto 7º, que é o inicio de expediente para a elección do xuiz ou xuiza de paz sustituto do Concello de Ames. Ten a palabra o concelleiro, Víctor. Si, moi boa tarde a todos e a todas. Pois, bueno, como recordaremos, no pleno do pasado mes de febreiro aprobouse pola Corporación o nomeamento da nova xuiza titular do Xulgado de Paz de Ames. Con data do pasado 27 de marzo recibiuse comunicación da Secretaría de Goberno do Tribunal Superior de Justiza de Galicia na que se notifica a necesidade de proceder a cubrir a vacante do posto de xuiza de paz sustituto como consecuencia de que a xuiza de paz sustituta fora nomeada xuiza de paz titular. En base exposto, por tanto, pois, tendo en conta que está vacante, sometes a aprobación do Pleno tanto a convocatoria como das bases que rexirán a elección do novo xuiz de paz sustituto do Concello de Ames. Neste sentido, pois, como sempre, as bases da convocatoria son as mesmas que rexiron outros procesos anteriores en atención aos requisitos exigidos ao respecto, pois, tanto por a Lei Orgánica do Poder Judicial como o Regulamento do Consello Xeral do Poder Judicial. Moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Luisa. Un punto meramente formal e necesario, unha vez que a anterior xuiza sustituta de paz pasou a ser titular. Moitas gracias. Bo día a todos e todas, feliz 25 de abril, e xa centrándome no punto que nos toca, pois, tras a explicación do concelleiro, como di Luís, é un mero punto formal, adiantar o voto a favor. Moitas gracias.
Polo Grupo Popular, Oliva. Adiantar o voto favorable. Moitas gracias. Víctor. Vale, votamos entonces, votos a favor. Unanimidade, moitas gracias. Punto octavo é a terceira modificación do Plan Estratégico de Subvencións do Concello de Ames, período 23-25. Ten a palabra a concelleira, Susana. Boa tarde e noite a todos e a todas. Pois traemos ao pleno que sería a terceira modificación do Plan Estratégico de Subvencións do Concello de Ames para o período 2023-2025. Tal e como se reflexa nos informes, nos antecedentes, o 23 de febreiro do 2023 o Pleno da Corporación aprobou o Plan Estratégico de Subvencións do Concello para o período 2023-2025. O 11 de maio aprobou a primeira modificación deste plan estratégico para introducir unha subvención nova dentro da área de promoción económica e ao mesmo tempo modificouse a liña de axudas a familias numerosas ao existir un erro en cantos importes. O 26 de outubro de 2023 levouse a cabo a segunda modificación do Plan Estratégico de Subvencións para o período 2023-2025 e incluir unha liña de axudas denominada Bonos Comercio. Hoxe traemos ao pleno que sería a terceira modificación do plan para introducir novas liñas de axudas e reconfigurar outras vixentes. Tras a entrada en vigor do orzamento municipal. Os cambios que se van a facer nesta liña de axudas serían: minóranse os importes para as anualidades 2024-2025 da subvención destinada á agrupación de voluntarios de protección civil, que pasarían a ser de 7.000 euros ao ano. Inclúese de novo a liña de axudas para a promoción de medidas preventivas mediante a plantación de frondosas caducifolias na rede de franxas secundarias, que sería con un importe de 13.000 euros ao ano. Increméntase o importe das axudas de emerxencia social e renda social municipal ante a crecente demanda no exercicio 2023. Terían un importe de 160.000 euros ao ano, cando o ano anterior eran de 100.000 euros. Cuarta modificación. Regularízase o importe previsto para as axudas ás AMPAs. No exercicio 2024 e 2025 consignouse un importe por 40.000, igual que no exercicio 2023. Para os anos 2024 e 2025 sería un importe de 20.000 euros ao ano. Na área de cultura recóllense as axudas en especie, destinadas a asociacións culturais ou veciñais e comisións de festas que realicen actividades orientadas á dinamización sociocultural. Serían 24.000 euros ao ano. Na área de deportes introduces unha nova liña de subvencións para deportistas de base que sería de 10.000 euros ao ano. E para rematar, na área de promoción económica introdúcese a liña de premios destinados á promoción de comercio por importe de 5.000 euros anuales para o 2024, o de Samaín do 2.000 euros ao ano para a decoración de escaparates e o AMESLA para o 2024 con un importe de 70.000 euros. Moitas gracias. Moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda, Luisa. Bueno, como ben explicou a Concelleira de Economía e Facenda, en apenas un ano saímos pola terceira modificación do Plan Estratégico de Subvencións, o que evidencia unha vez máis a pouca rigorosidade na súa elaboración. A primeira corrección, en maio de 2023, para a corrección dun erro na subvención de familias numerosas e para introducir unha subvención nominativa á Unión de Consumidores para evitar así que deixaran de prestar ese asesoramiento en AMES. A segunda, 5 meses despois, para introducir unha subvención para os bonos comercio da que xa non se di nada máis para os seguintes anos. E novamente, 6 meses despois, estamos ante esta terceira modificación onde se nos presenta unha batería de cambios que poñen de manifesto novamente a falta de planificación e improvisación deste goberno. Podemos discutir aquí se estas modificacións son máis ou menos acertadas, pero tampouco sería o caso. Simplemente congratularnos por este incremento do importe das axudas de emerxencia social e renda municipal básica, así como por a incorporación da nova liña de axudas para deportistas individuales. Non tanto así de que se minoren as existentes como as de protección civil ou que se sigan creando liñas de premios que a excusa de promocionar o comercio en lugar de optar por axudas directas ao pequeno comercio para que poidan seguir crecendo e que xerando emprego no noso concello, ou a de fomentar o establecemento de empresas en AMES, a modernización de empresas, comercios e de comercios existentes, axudas á innovación ou á digitalización. Moitas gracias polo BNG. Rosalía.
de todas outra vez. Ben, como xa explicou Susana, traemos aquí a terceira modificación do Plan Estratégico de Subvencións. Eu simplemente gustaríame puntualizar unhas cousiñas e facer unhas preguntas. Vale, en primeiro lugar, xa é un tema que falamos no seu día no Consello Sectorial de Cultura. Como todos sabemos, finalmente non se puido celebrar o concurso de Entroido, no cal estaban dotados uns premios de 8.250 euros. No seu día, dende o BNG, propuxemos que este importe se destinara a algún tipo de medida cara a subvencións, porque no seu día, cando a miña compañeira Nati era concelleira de Cultura, pois cambious un pouco o concepto do desfile de Entroido para fomentar que as asociacións do noso concello participasen. Entón, pois por iso propoñemos que se destine algo que sea cara ás asociacións. Entón, gustaríame que o alcalde me aclarase se xa está pensado a que se vai destinar esta partida. En segundo lugar, respecto da renda social básica, é certo, como día concelleira, como titulaban os medios, que traemos un incremento respecto do 2023, onde era de 100.000 euros e pasa a ser en 2024 e 2025 de 160.000 euros, pero tamén é certo que respecto do período 2020 e 2022 se disminúe o sumatorio total. Nos anos de 2020 a 2022 o sumatorio era de 530.000 euros fronte aos 420.000 euros neste plan. Aquí gustaríame que, como a concelleira non estaba na comisión, pois preguntarlle a que se debe este descenso, se é que disminuiu a xente que o solicita, se é que cambiamos algún tipo de criterio polo que pois os destinatarios son menos e por eso se disminúe a cantidade. En terceiro lugar, as axudas en especie destinadas a asociacións culturais, aquí fais unha pequena regularización do modo en que se conceden estas axudas. Dende o BNG solo queremos decir que espero que non se disminúa a cantidade que se lle dá ás comisións en canto aos grupos tradicionais e corais que se lles adxudican para as festas. E, en cuarto lugar, que simplemente engadir que no pleno do 26 de outubro a compañeira Luísa traía unha moción para apoiar as asociacións, no cal un dos puntos de acordo e que todos aprobamos por unanimidade era que as subvencións se convocaran no primeiro trimestre de cada ano. A verdade, sinto Luísa, non valeu de moito porque non o conseguimos, pero dende o BNG esperamos que para o vindeiro exercicio si se consiga. Moi ben, moitas gracias polo Grupo Popular. Anunciar o noso voto favorable. Moi ben, moitas gracias. Sí, nada, únicamente Rosalía dicirche con respecto ao tema da disminución do importe é porque tamén se incluen as rentas básicas, mínimas, perdón, e ahora mismo xa non se dan tantas, por eso se baixou o importe. Non temos decidido en que se vai a gastar eso. Creemos que as subvencións de cultura este ano se fixo unha aportación, se fai unha aportación importante, igual que en anos anteriores, onde ademais, como sabedes os que estades no Consello da Cultura, se fixo unha modificación no que é a hora das actuacións e a hora de como se van a pagar esas actuacións dos grupos locais en función do número de asistentes ou de artistas que vayan a actuar. Igual que tamén o que pretendemos é regularizar un pouco todo eso asumindo contratos xa directos con eles e que eles sepan o convenios, neste caso, que sepan cada un dos grupos a cantidad de actuacións que vai a ter no ano, polo menos unha orientación, e así como as comisións de festas que nos solicitan as actuacións, pois que tamén as podan ter. No do Entroido, como che digo, non temos nada previsto todavía, ni sabemos se vamos a destinalo a algo concreto ou non. No tema que dicía Luísa tamén, porque como é unha área que a miña dicir que este ano Protección Civil se baixa a subvención que teñen porque ten unha explicación. Unha, porque, consideramos, e eles mesmos consideran que teñen material suficiente, porque o que se baixa é o de investimentos e consideran que ahora mesmo teñen material suficiente, ainda que outra parte onde poden ir comprando ou adquirindo outro tipo de material non inventariable, como pode ser a roupa, que é o que máis usan, pero temos pensado tamén este ano, dentro da modificación que queremos facer da Escola de Música, como saben, e do Centro da Aldea Nova, unha vez que o adquirimos e que adquirimos a vivenda tamén que hai anexa, a intención é reorganizar todo o que é o Centro da Aldea Nova, que é a Escola de Música, sacar a Protección Civil do local do espacio que están ali
e facerlle un local na vivenda anexa, co cal se vai a facer un investimento nesa vivenda que vai a superar a subvención que se lle estaba dando e que se está retirando, e así o que preferimos tamén, e eles mesmos preferen, é ter unha base en condicións onde podan facer cursos de formación, onde podan facer incluso gardas, que agora mesmo non a poden facer, e onde podan incluso guardar algún vehículo. Esa é a razón de que este ano pois, a subvención de protección civil se varía tamén. Nada, simplemente agradecer a explicación e que se haya consensuado con Protección Civil esta máisada e tal e como xa fixen no pleno anterior, volver a rogar que se cumplan os acordos plenarios e sobre todo que se convoquen as subvencións para entidades sin ánimo de lucro, porque a mes era un acordo que tamén había, a parte de plenario, un acordo tácito que se tiñan con estas asociacións. Moitas gracias. De igual xeito, gracias polas aclaracións e, bueno, en xeral, dende o BNG estamos a favor deste plan de subvencións, celebramos a incorporación de algunhas, como é a bolsa de deportistas individuais do Concello de Ames. É certo que hai outras axudas, como as que comentaba Luísa, seguramente se nos xestionásemos non se dedicarían esas cantidades ao que se fai actualmente, pero por iso imos adiantar o voto a favor. Moitas gracias, Grupo Popular. Vou, explicarles tamén, non sei se tuvemos ocasión de explicar o cambio que fixamos nas subvencións ou que vamos a facer este ano, que se lle está trasladando a algúns das asociacións en función de que vamos tendo as reunións con eles. Este ano acordamos facer unha modificación das subvencións que creemos que é beneficiosa para todas as asociacións. Hoxe, por exemplo, aprobamos as de deportes e as de entidades sociais, e a intención é ir sacando as que faltan xa canto antes. Algunhas delas, como a de entidades sociais, este ano se modificaron as bases, co cal tardamos algo máis, e o que vamos a facer é, como habitualmente as subvencións corren todo o ano, ocupan todo o ano, pero sabemos, e sabedes os que compartistedes goberno, que nunca se pagaban nese ano, entonces o que generaba moitas veces era un perxuicio para as propias asociacións, porque acababan cobrando cando tiñamos a liquidación feita, polo tanto, no mes de maio ou xuño, en moitos casos. Entón, o que vamos facer este ano é sacar as subvencións que se presenten, resolvelas, e no momento que se resolven as subvencións, en principio, a idea é poder resolvelas no primeiro semestre do ano, a finais do primeiro semestre do ano, unha vez que resolvamos as subvencións, que as propias asociacións podan pedir un anticipo da metade do que se lle concede, para que podan ter liquidez durante o que resta de ano e despois xustificadas, como se estaban xustificando a gran maioría delas, pois durante o mes de xaneiro, e así cubrimos todo o ano, e se lle abonaría a parte que queda por a metade, o que queda, se lle abonaría despois, pois como se están abonando habitualmente, unha vez teñamos a liquidación. Ese é un cambio que acordamos, falado con todos os departamentos e con intervención, vendo a posibilidade de facelo, e se lle está trasladando a todas as asociacións ese novo cambio. Se non hai... Sei que non é o protocolario, pero xa que anunciache eso, simplemente unha pregunta. Si ao realizar este anticipo se vai seguir o que pon a normativa e aquelas asociacións que pidan o anticipo e se lle conceda, se lle vai solicitar un aval? En principio non se solicita ningún aval, porque ao xelo anticipo se pode, ou sea, a metade se lle pode anticipar. Tamén é certo que aquelas que ao mellor, sabemos co que pasa, que ao mellor despois non podan xustificar todo o que se lle dá, pois cando hai que facer a segunda entrega, pois se lle fará o que realmente teño. Pero sí, creo que coincidimos todos en que poderán facer unha mellor disposición das actividades a realizar durante todo o ano. Se lle parece, votamos entonces. Votos a favor? Unanimidade. Moi ben, moitas gracias. Pasamos agora ao punto 9. Tomen coñecemento da renuncia ao cargo do concelleiro David Santomil. Creo que é protocolario nestes casos que o propio concelleiro non toma a palabra. Ou non? Non tiña pensado falar nin estenderme moito, porque falei durante moitos anos e agora tócalle a outras persoas.
Dicir que foi un verdadeiro prazer, que ainda comentábamos antes aquí, son o máis veterano agora mesmo dos que levamos, e vendo así de frente, mentras estaba no pleno, estaba mirando aí para as fotos dos diferentes alcaldes, coincidín con todos eles, uns como concelleiro, outros non. Chegamos justamente no ano 2003, eu incorporeime no ano 2003 por primeira vez a unha candidatura electoral. Participei por primeira vez nunha candidatura electoral, puxamos fin a esa maioría absoluta tan eterna do señor Astrai, para logo entrar nun novo período, no que sí coincidín con Carlos como concelleiro. Despois, rematada esa etapa, coincidín con Santiago Amor un período, e despois tamén con Miñones, por suposto, que ainda coincidín que había unhas mensaxes estes días con el. Hoxe pola tarde casualmente tamén me atopaba con Gemma. Eu formo parte desa fornada, é dicir, aquí estamos todos de paso, pechase un ciclo, para min pechase un ciclo importante que dura máis de 12 anos entre as dúas etapas, das cales 8 foron no goberno municipal e máis este ano de prórroga, se podemos dicir así, non? Entón, pola miña parte, nada, desexarvos o mellor, sei das dificultades de estar na política local no que se refira a dedicación persoal, e xustamente é o que quero intentar recuperar, polo menos durante un tempo, que é esa parte máis persoal do meu tempo, das miñas cousas, de traballos que tiña moi atrasados no ámbito da investigación e no académico, e reincorporarme tamén ao meu traballo, como xa fixen dende fai 8 meses, que casualidades da vida, pois agora a Axencia Galega de Innovación forma parte da Consellería de Educación, co cal, pois doblemente contento, porque creo que podemos facer un traballo moi interesante por aí, sin desatender tamén todo relacionado coa Universidade de Santiago. E como xa digo, non tiña pensado falar nin estenderme, nada, dito que vos desexo mellor a todos e a todas, en particular ao equipo que queda rodado e consolidado, o Grupo Municipal do BNG, agradecer tamén a todas as persoas que puderon vir hoxe aquí, na que é unha cuestión de trámite, agradecer, se alguén nos está vendo polo YouTube, pois tamén as mensaxes recibidas durante estes días, que non é unha despedida, que é un ata logo, que eu vou seguir vinculado a cuestións propias da organización dun gran partido como é o Bloque Nacionalista Galego, pero agradecer tamén especialmente a presenza aquí de Isabel Vaquero, que foi compañera de batalla, sobre todo naquele ano 2015, na que a situación era tremendamente complicada para o BNG, tamén era para o Partido Socialista. Recordo daquelas primeiras conversas nas que unha corporación tremendamente fragmentada tivemos que sair adiante, creo que fixemos bastante ben, con erros seguramente, pero bastante ben, reforzada despois no ano 2019, cunha pandemia polo medio, de quen contaba con iso, e aquí estamos, pois xa no 24, e pola miña parte toca poñer un punto de aparte, poñer no lado para que o proxecto siga avanzando e vai avanzar moi de seguro con este equipo, e máis con Escarlata como nova portavoz, como vocera municipal, e con Carlos Vieito, que tamén está por aí, que se todo vai ben, en maio xa estará aquí sentado con vos. Moitas grazas e vémonos no día a día. Bueno, abrimos agora, como solemos facer habitualmente, un turno de palabra para os portavoces e os portavoces, Luisa. Bueno, por un lado, creo que esta corporación perde un gran compañeiro. E ainda por encima non son do bloque, vou chorar. No, a ver, perde un gran compañeiro, co que iniciamos unha andaina no 2015, unha persoa que sempre tuvo man tendida, sempre tuvo sorriso, e que me chegue para decir que moita sorte na túa nova andaina, non, na recuperación da túa vida persoal e familiar. Gracias, moitas gracias. Aquí. Bueno, últimamente estes días xa tuvemos moitas máis conversas. Nada, a verdad que foi un placer coincidir contigo, tanto cando esteveches no goberno como era aquí abaixo.
Nada, aínda que ideolóxicamente estamos moi distanciados, a verdad que a relación que sempre tivemos foi bastante moi cordial e moi amable, e tal e como está agora a política a nivel, sobre todo, nacional, pois eu creo que iso é de agradecer e que se valore, oxalá todos eles que quedan agora, pois sigamos mantendo esta cordialidade. Creo que vas a ter un gran xefe. Xa sei de boa tinta que vos levades moi ben, co cal desexeche o mellor do mundo, que disfrutes moito, como me dixeches, pois da tua familia, dos teus amigos, bueno, de todo que por política, ao final, a xente non se dá conta que o que falábamos e deixamos a parte, e nada, de corazón, que se vaya todo moi ben. Sí, bueno, pois moi boa tarde de novo. Bueno, hoxe toca, creo que despedir, polo menos momentáneamente aquí neste pleno, pois o que foi un gran compañeiro. Eu teño que decir que para min, pois sí, foi un placer coñecer a David, compartir este espazo que tivemos tanto na corporación como no tempo que compartimos goberno. Decir que David sempre, destacar dele o seu compromiso político con Ames, o seu compromiso con esa vocación social de facer un Ames mellor e máis vivible para todos e para todas, ser unha persoa sempre con vocación de servizo, disposta ao diálogo e próxima no persoal. Creo que son características que definen unha persoa e que son características que definen unha persoa tamén na súa forma de facer política. Creo que é algo que sempre nos levaremos como recordo del, que trasladaremos tamén nas nosas relacións persoais e como decían os meus compañeiros, pois, creo que será un punto e aparte, me supoño que noutras áreas de compromiso político que tides, como está dentro da túa organización, pero que seguro que no futuro terás outras responsabilidades, non? Desearte o mellor no persoal e no profesional e, lóxicamente, no camiño desta vocación política seguro que nos atoparemos e que te vaya moi ben de aquí en adiante. David. Nati, non? Creo. Sí. Que curioso que hoxe todos apelemos á vida personal, non? Sabendo un pouco que temos aí a un presidente que está decidindo pois eso, que a importancia da nosa vida personal na política. Entonces, ese respeto é importante, non? Que non lo teñamos todos. Querido compañeiro, querido amigo, fai xa 9 anos que nos coñecemos, 9 anos que coincidimos en aquela campaña electoral que foi a primeira de moitas outras e que dende entonces establecimos un vínculo personal, político e profesional. E do que estou segura que na parte personal e na parte política, con firmeza, ese vínculo vai a durar toda a vida. A teu lado vimos como aquel BNG que liderabas encabezando aquela ilusionante candidatura do 2015, que partíamos de cero, e pasábamos a dos concelleiros, ti e Isabel Vaquero, abrindo unha nova etapa, unha nova era, e recuperábamos todas aquelas políticas do BNG que tamén tanto nos identifica, e pasamos ao 2019, donde a familia do BNG medraba, e pasábamos a 3 concelleiros, estabas ti, e estaba eu e Escarlata, que comenzábamos outra nova etapa e seguíamos a mudar aquelas pequenas cousas que fan que o noso concello sexa mellor. E chegamos ao 2023 con un resultado histórico, 5 concelleiros, que se incorporaban Alexandre e Rosalía, esas novas incorporacións que seguimos a cambiar o noso pequeno mundo, porque dende a oposición tamén sabemos que dende aquí se moven montañas. No BNG o protagonismo non está centrado nunca exclusivamente nunha única persona, pero sin dúbida ti fuches durante estes 9 anos unha persona que liderou este proxecto, fuches o noso motor, fuches quen de facer equipo, de transmitir como ninguén ese eterno optimismo que impregnas todo o que rodea e a nós e aos teus. O aprendizaxe contigo está presente sempre en todos os instantes. A túa agudeza xunto coa túa intelixencia. Sobre todo, observar o teu carácter, a túa mantendida sempre, a pesar das contradicións, das decepcións ou das traicións. Sempre ese xesto tan conciliador de esperanza que pola miña parte creo que o que mellor me levo de ti porque a verdade é que mo transmitiches e xunto ca túa xenerosidade e para min é un dos mellores agasallos recibidos e estarei en débeda sempre contigo por iso. Falo en nome do equipo, dos compañeiros e compañeiras do BNG.
Sobre todo, agradecer o teu compromiso adquirido. Sentimos un profundo respeto e gratitude despois de 9 anos de entrega ao servizo público. A túa dedicación e compromiso foi unha verdadeira inspiración para todos nós. Demostraches que a política pode ser un espazo desinteresado onde se prioriza o ben común por encima dos intereses particulares. Pero claro, todo isto pode parecer moi personal desde o cariño dos teus, pero en política o que verdadeiramente vimos a facer son e o que se demostran son os feitos, e ti tes moitos. Deixas moita impronta neste concello. Durante a túa etapa de concelleiro de Cultura, de Educación, de Patrimonio, de Axenda Urbana, chegaches naquel 2015 e o primeiro que fixeches foi rescatar as escolas unitarias deste concello, salvadas in extremis. Hoxe teñen lista de espera e servicios de conciliación. Si falamos de infraestructuras de educación, temos un listado ben amplio. As túas incesantes chamadas, a Román e a todos os... As túas, o teu tesón, a túa perseveranza, nada se parece a aquel Ames o que chegamos aquel día de hoxe. Melloras no CEI de Barouta ca construción dun novo espazo funcional, un novo comedor do CEI da Maía, ampliación do CEI de Agro do Muiño, xestións para un novo centro de educación infantil e primaria no Milladoiro, os trámites para a construción dunha cociña central na antiga nave de obras mertaminás, ampliación do número de prazas nos comedores escolares, programas lúdicos e servicios de conciliación con políticas con un marcado carácter social e progresista. Fuches innovador nas túas políticas, pero non só en materia de educación, porque tamén deixas pegadas con Compostela Rupestre, co Festival Internacional de Cinema Miúdo, as noites en vela, a declaración Pontemaceira como ben de interese cultural, a regularización da Escola Municipal de Música, e puxeches as bases nas políticas culturais para que eu, aínda hoxe, poda presumir dos moitos dos nosos programas e Ames siga a ser un referente cultural. A pesar de que te retiras da política activa, sabemos que o teu compromiso seguirá presente en cada unha das accións que emprendas. Agradecemos a túa entrega, pola túa honestidade, polo teu amor, polo noso concello. És un exemplo a seguir para todos nós e desexámoste o mellor nos teus novos proxectos e contamos contigo, evidentemente, para seguir construindo un Ames mellor. Gracias, compañeiro e amigo, polo teu legado e polo teu exemplo. Bueno, eu tamén che quería dar unhas palabras, a verdad, conocémonos fai no primeiro mandato, que estuvemos xuntos, no 2015, e eu sempre digo, e o dixen creo que no pleno de toma de posesión, que oxalá non tuéramos que seguir facendo despedidas neste concello que tan habitual é que fagamos despedidas nos últimos mandatos e que case nos fixemos especialistas, non? Co que se move sempre aquí isto. Creo que todos máis ou menos os que temos falado contigo varias veces sabíamos que iba a acontecer, que te querías dedicar máis á túa profesión, o cal é loable, non? Eu quero dicir que compartimos 8 anos de goberno, no que tuvemos unha relación fluida, uns días mellor que outros, tamén é certo, pero eso pasa nas familias. Eu considero que estes 2 mandatos que compartimos fomos unha familia, pasamos momentos moi complicados, ti o decías antes, o momento da pandemia, eu a min agora me ven á cabeza aquela conexión ca Illa de Ons, donde tiñas que asumir a alcaldía pola dimisión de José. Creo que tamén teño que dicir, e o digo co corazón, que foches unha persona que como concelleiro tuveches momentos no que non foches ben tratado, donde se te atacou moitas veces por motivos non xustificados, donde eu sei que sufristes no plano personal, aínda que ti tes esa apariencia moitas veces de xogador de póker, no que non faz señas nin por un lado nin por outro, pero sabíamos que pasaches malos momentos e creo que é importante defender o legado que fixeches aquí. Creo que é importante defender, fixaches un legado, traballaches o mellor posible e seguro que con honestidade, eso seguro, tes aguantado moito tamén, e eso ao final, e creo que o dicía Nati, coincido plenamente, que cando alguén hoxendía se dedica á política
merece todo o recoñecemento. Desgraciadamente non é así. Desgraciadamente non está sendo así, pero cando alguén dá o paso, e sobre todo alguén como a ti, que tiñas a túa profesión e non tiñas a mellor necesidade, ou outros moitos que están aquí, pero no teu caso, necesidade de vir aquí, pois decidiches dar o paso no seu momento e traballar polo teu concello e polos teus veciños. Eu sempre digo que naquel primeiro goberno que conformamos, onde éramos un goberno de minoría con 9 concelleiros, fixemos un traballo impecable que entre todos donde decidimos deixar a un lado a ideoloxía para centrarnos nos veciños e nas veciñas. E ti foches motor dese cambio e desa decisión que tomamos. Co cal creo que debemos de defender a túa figura como político en Ames, a túa figura de persoa dialogante, que sabes escoitar sobre todo, e creo que eso necesitas hoxe en día na política. Eu, sin duda, non quero que nadie me interprete mal por parte dos compañeiros do BNG. Contigo, cando tivemos que falar e chegar a acordos, sempre nos sentamos polo menos, non sempre chegamos a acordos, pero sempre subemos sentarnos, sempre supemos cando as cousas ao mellor eran máis complicadas ir a comer un churrasco. Sabíamos quen pagaba despois, pero o churrasco comíamoslo primeiro. E eu só espero unha cousa, e eu digo sempre, a parte de políticos que estamos agora aquí, os que nos toca estar e os que estuveron antes, somos personas que temos familia e que moitas veces sufren moito máis que a nós. Moitas veces as nosas familias sufren moito máis que a nós polos ataques como os que ti padecestes e outros padeceron e, por desgracia, vamos a seguir padecendo. Co cal, David, tes toda a miña gratitude, tes todo o meu afecto e tes todo o meu respeto como persoa, pero sobre todo como político deste Concello, do Concello de Ames. E témolo falado moitas veces, o bo desto é que temos que saber que estamos de paso e que algún día nos vamos a topar por aí na rúa, tomemos unha caña e podamos compartir as anécdotas deses 8 anos de goberno que estuvemos xuntos e tamén do casi un ano no que non compartimos goberno, pero que compartimos corporación. Moitas gracias e moita sorte na túa vida. Bueno, se vos parece, seguimos. Pasamos agora ao punto 10º, que é moción política do Grupo Municipal Popular sobre a normativa dos galiñeiros de autoconsumo. Ten a palabra 2 minutos, Pablo, para explicar a moción. Bueno, boas noites a todas e a todos. Pois esta é unha moción, unha proposta que trae o Grupo Municipal Popular sobre as medidas a adoptar polo Concello de Ames en relación aos galiñeiros de autoconsumo. Como xa se falou neste pleno no mes pasado, o pasado 1 de xaneiro de 2024 entraron en vigor algunhas das disposicións establecidas no Real Decreto 637/2021 de 27 de xullo, polo que se establecen as normas básicas de ordenación das granxas avícolas. Como todos sabemos, todas aquelas persoas que teñan un pequeno galiñeiro para autoconsumo, pois teñen a obriga de registralo nun rexistro autonómico, neste caso da Xunta de Galicia. É unha necesidade, é unha carga que se lle impuxo a todas as veciñas e veciños pois que se atopan nesta situación, que como xa manifestamos no pleno pasado, pois non estábamos a favor de que se seguise adiante con esta normativa. Por eso propuxemos o mes pasado que o Concello de Ames manifestase o seu desacordo con esta medida.
Por parte do Concello de Ames indicouse que non había ningún problema, que era un trámite sinxelo, que o Concello de Ames seguise adiante facilitando a labor a todas as veciñas e veciños que se achegasen pola súa casa, pola casa do Concello de Ames, en facilitarlle ese traballo. E por iso é o que traemos aquí esta moción. Os puntos de acordo son moi sinxelos. Por un lado, elevar a cabo unha campaña de información na que sexa o Concello de Ames o que informe a toda a veciñanza sobre as obrigas que teñen en canto ao réxime de obrigas de explotación reducidas, é dicir, os galiñeiros de autoconsumo, e, en segundo lugar, que se preste un asesoramento dende a Concellería de Medio Ambiente a todos aqueles veciños que teñan a necesidade de registrar as súas explotacións reducidas no Rexistro Xeral de Explotacións Gandeiras, axudándolles, como se indicou por parte do Goberno Municipal, que era un modelo pois relativamente sinxelo, pois entendemos que non hai inconvinte por parte do Concello de Ames en que se leva a cabo esa tarefa de axuda ou de acompañamento a todas as veciñas e veciños. É por iso o desta moción. Moitas gracias, Pablo. Abrimos unha... Dios, que susto. Unha primeira quenda. Luísa. Bueno, pois, se xa estaba de acordo cas propostas formuladas na anterior proposta presentada por este mesmo tema, con esta todavía máis de acordo. Se este Concello realmente mira tanto pola veciñanza e polo rural como di, xa ni siquiera faría falta traer esta proposta. E máis, habendo comentado no anterior pleno que é un trámite sinxelo, polo tanto xa debería sair do propio grupo de goberno a posta a disposición para a veciñanza que necesitara de asesoramento e axuda para poder registrar os seus galiñeiros para autoconsumo, xa ben sexa a través da Concellería de Medio Ambiente ou ben da detención veciñal. Venega. Bo día a todos e a todas. Temos aquí un déjà vu, volve os galiñeiros de autoconsumo, con a moción do Partido Popular, pero neste caso comprácenos ver que cambia o sentido da moción. Na anterior instaban o Goberno do Estado a que modificaran o Real Decreto 2021 e queixábanse da carga burocrática excesiva, cando a competencia en materia de gandería e agricultura é exclusiva da Xunta. En lugar de eso, propoñen, como dixo o concelleiro Pablo, levar a cabo unha campaña de información, co que cal estamos totalmente de acordo, e prestar asesoramento desde a Concellería de Medio Ambiente, axudando a veciñanza a cumplimentar o modelo MR e 500 Suma. Desde o BNG sempre pensamos que a administración local, a máis se chega da cidadanía, é que ten que botar unha man de primeiras. Por exemplo, concellos do BNG, como de Barro, o de Catoira, que fixeron precisamente o que está dicindo o Partido Popular. Informar a cidadanía e poñerse a disposición da cidadanía para facilitar o trámite. Neste mesmo concello, cando o BNG dirixía a Concellería de Mocidade, tamén, cando o carné xove, cambiou e pasou a Xunta, seguiuse facilitando por parte dos técnicos e técnicas a axuda á cidadanía. Entón, nós estamos a favor, anunciamos o voto favorable e o único que, por un lado, que digan na anterior moción que hai unha carga burocrática excesiva e levan 15 anos ca materia en exclusiva. Terían que ter algo feito antes. Moitas grazas. Moi ben, moitas gracias. Víctor? Sí, bueno, moi boa tarde de novo. Bueno, un pouco incidir de alguna maneira na moción anterior do Partido Popular. Lóxicamente, en canto a finalidade, en fin, en canto ao espírito máis ben do que se nos presenta con esta moción, non podemos estar máis de acordo que con os principios de achegamento á cidadanía, de información, de asesoramento e de axuda en todas aquelas materias que calquer veciño ou veciña que se achega ao Concello se le poda facilitar. Así vemos facendo sempre. É dicir, aquí xa xente de moitos veciños acheganse en materia de información e asesoramento nas máis diferentes materias, tanto sexa de competencia municipal como non. Pero tampouco debemos de deixar de analizar polo concreto o que se nos presenta con esta moción, que non é outra cousa máis que volvernos a remitir ao Concello unha competencia impropia. Realmente se nos fala, non podemos estar máis de acordo, e así se fixo, porque houve persoas, veciños, que se achegaron a informarse respecto do registro de galiñeiros, o que había que facer, e decirlle máis ou menos onde se tenían que dirixir, pero aquí o que se nos fai, ni máis ou menos, é transmitirnos a competencia. Se nos di que fagamos unha campaña de información, cando a Xunta non fixo ninguna, e se nos di que tramitemos
o rexistro deste tipo de explotacións, cando a Xunta quedou manifestando, creo que unha fuxida hacia adiante, que lle daba moito traballo. Somos totalmente conscientes da dificultade, se dicemos na moción anterior, da dificultade que pode este incurrir para a Xunta de Galicia. É certo que si, recordando que isto é unha materia básica de regulación a nivel estatal, que non só obliga a Galicia, que por certo, creo que foi a comunidade na que maior incidencia, a única no que teve incidencia, a proposta e as dificultades de proceder a este rexistro, non así noutras comunidades autónomas, que tamén resistan ao respecto este tipo de explotacións. E comprendemos, lóxicamente, pola tipoloxía rural de Galicia, con un hábito moi disperso, un número moi importante de galiñeiros, que pode dar e xerar un número moi importante de traballo para as oficinas agrarias, pero é unha competencia da Xunta de Galicia. Creo que non sei momentos neste aspecto, senón o propio alcalde me corrixirá ao respecto, creo unha certa iniciativa nesta materia se quixo levar a Fegan co rechazo de todos os concellos, incluídos do Partido Popular. Por que asumir unha competencia impropia? Nós non estamos en contra, ni moitísimo menos, de informar, axudar e colaborar con todos os veciños e veciñas, pero que non se nos pode trasladar que o que se pretende aquí, porque seguramente despois na práctica o que sería, que se indicaría por parte do grupo da oposición a todos os veciños e veciñas que viñeran a facer o rexistro aquí, non as oficinas da Xunta, que se nos pase unha competencia impropia. Moitas grazas. Pablo? Bueno, por partes, efectivamente, como xa se dixo, é un Real Decreto do ano 2021, pero un Real Decreto estatal. Non é un decreto autonómico, ni unha normativa autonómica que regule esta obriga que se impón a todos os cidadáns que se atopen nesta situación de ter galiñas para autoconsumo. En canto ao que falamos aquí de se son competencias propias ou competencias impropias, creo que foi fai 2 meses cando veu a este pleno a dación de conta das queixas que entraban por la canle de participación veciñal, por este Guasames e por toda esta, por todo estas canles que ten o Concello de Ames a dispor da veciñanza, hai diversas cuestións que tampouco son competencia de Ames e creo que por iso non se lles deixa de dar resposta aos veciños. Preocuparíame que se fixese así, preocuparíame que cando alguén, un veciño, cando ten un problema, normalmente ven á porta que ten máis preto que a do Concello de Ames, non vai á Xunta de Galicia, nin vai ao Ministerio. Entón, igual que agardo que así sexa, que se faga co resto de dúbidas ou problemas que teñen os veciños, cando veñen aquí, pois que sexan atendidos. Neste caso, o que pedimos é solamente iso, que cando alguén veña ao Concello de Ames con este problema, pois que se lle axude e se lle preste asesoramento dos trámites que ten que levar a cabo, porque para iso estamos. Aquí estamos como administración máis próxima ao cidadán para solucionar estes problemas e non para crearlos, non para discutir se son competencias propias, se son competencias impropias, se lle corresponde á Xunta de Galicia, se lle corresponde ao Ministerio ou a quen lle corresponde, ou a Fegan, como decía vostede. Xa digo, é unha cuestión que conta co apoio dos restantes grupos da corporación, é dicir, 13 concelleiros anunciaron o seu voto a favor. Agardamos que o Partido Socialista non lle dé as costas á veciñanza e tamén apoie esta moción. Moi ben, moitas gracias. Segunda quenda. Luisa? Nada, simplemente comentar que bueno, estamos falando de achegamento á cidadanía e como Concello, como administración máis cercana á cidadanía, falar de competencia impropia cando estamos falando de información e axuda á veciñanza, sinceramente non casa moito. Moitas gracias. Alexandra, Víctor? Si, non, insistir un pouco no mesmo. É dicir, sempre se axudou a todos os veciños e veciñas en todos aqueles trámites, independientemente da competencia non que tivera o Concello a respecto. A todos os veciños e veciños. Pero volvo a insistir, lóxicamente, aquí que se nos traslada, é a responsabilidade, de certa maneira, de ter que falemos nós. Home, lóxicamente, decir, en este sentido, como decía neste caso o defensor da moción por parte do Grupo Popular, que, bueno, non discutir de competencias propias ou impropias, bueno, se levamos eso, podemos falar das competencias propias e impropias de educación, se non é o mesmo, que moitas veces tamén se non traslada. Ten a súa importancia, por canto que respecta a este tipo de cuestións, non? El volvo a insistir, vamos a ver, isto é unha cuestión que xerou conflictividade única e exclusivamente en Galicia. Única e exclusivamente en Galicia. Eu teño modelos de rexistro de outras comunidades autónomas neste tipo de cuestións e non houve o máis mínimo problema. Insisto, lóxicamente aquí, pola nosa tipoloxía do rural, ten unha incidencia moitísimo maior. Pero sí creo que, independiente da colaboración que nos fagamos ao respecto, sí é certo que a Xunta, lóxicamente, non fixo en tempo e forma, sendo coñecedores no ano 2021 da existencia deste tipo de rexistro, que, como xa dixen no mes pasado, non é novedoso neste tipo de rexistro de explotacións, como noutro tipo de explotacións, que se hai que facelo. Por exemplo, sen ir máis lonxe,
Unha persoa que teña unha colmea para autoconsumo propio ten que registrar nun registro da Xunta. Ten que registrar nun registro da Xunta. Ademais, xeolocalizalo ao mesmo tempo que se fai como estos, desde ano 2009. E non houve ningún tipo de conflictividade nin problema social ao respecto. Por que? Lóxicamente, porque a incidencia é infinitamente moito maior que ten aquí, pero que ten unha gran influencia de actuación no rural. Sin embargo, ese problema nunca houve. Non é unha novidade. A novidade é o volumen. Por tanto, nos neste sentido vamos a continuar, non no sentido da moción, sino no sentido da liña política que sempre mantivemos por parte deste goberno de tender a todo o mundo, vamos a abster nesta moción. Non podemos apoiar a moción no sentido de que, como insistimos, unha certa sorte de trasladaros unha competencia que é nosa, pero si absternos no sentido de que vamos a continuar na liña, porque iso non decir ao contrario de axuda e información a todos os veciños e veciñas. Gracias. Moitas gracias, Pablo. Sí, simplemente para rematar. Bueno, se sempre se axudou a xente, pois neste caso agardábamos que fose de outro xeito. Partido Socialista, Partido Popular, Bloque Nacionalista Galego, Espazo Común, creo que estamos todos de acordo en que o noso traballo e a nosa labor é axudar a veciñaza. E entón, agradecer a todos os grupos o seu apoio e agardamos e estaremos vixiantes en que se faga este cumplimento deste acordo. Moitas gracias. Bueno, moitas gracias. Procedemos a votar entonces. Votos a favor? Grupo Popular, BNG e Espacio Común. Abstencións? Grupo Socialista? En contra? Ninguén? Moi ben, agora creo que hai unha moción de urxencia. A moción para o rexeitamento do proxecto da fábrica da celulosa Altri. Ten a palabra Escarlata para defender a urxencia da moción. Ola, boa noite de novo. Efectivamente, traemos esta moción para o rexeitamento do proxecto da fábrica de celulosa Altri en vista do cariz que está tomando este proxecto e o oscurantismo e o engano co que se está actuando e a ocultación de datos que está habendo. Moitas gracias. Procedemos a votar a urxencia entonces. Votos a favor da urxencia? Unanimidade. Ten a palabra, entonces, Escarlata. Realmente, o que... vou a facer así un breve resume. O proxecto de Altri, da fábrica de celulosa Altri, nace no ano 2020, cando a Xunta anuncia o que iba a ser o proxecto dunha factoría para a produción de fibras de celulosa para o uso na industria textil na Mariña, ou no seu caso na provincia de Lugo. E pasou a ser o que realmente pretenden e pretenderon dende o seu nacemento, que é unha megaplanta de produción de pasta de celulosa solúvel destinada á exportación en Palas de Rei. Esta factoría, por mencionar algún dos danos que vemos que vai a ocasionar, prevé un consumo de grandes cantidades de auga procedente do río Ulla e o vertido dun voluminoso caudal de augas sometidas, sí, á depuración industrial, máis contaminantes, en todo caso, que incidirán negativamente na calidade das augas, na biodiversidade e na productividade tanto do río Ulla como da ría da Arousa. Concretamente, con estas instalacións prevese consumir uns 46 millóns de litros de auga, preténdense facer pasar por economía verde e descarbonizadora algo que non o é, ameazando cos seus residuos e que os sistemas como o río Ulla ou a ría de Arousa, o sector agrogandeiro da comarca da Ulloa e pondo en risco, de xeito indirecto, a saúde das persoas. Así mesmo, ameazanse especies protegidas e unha zona catalogada como Rede Natura. Ademais, a produción de fibra a partir de eucalipto, 1,2 millóns de toneladas ao ano, afondaría no aumento da superficie desta especie invasora no interior galego.
Bueno, estes son algúns datos do que podería ocasionar a materialización do proxecto de Altri, polo que traemos para acordar aquí neste pleno, que o propio pleno do Concello manifeste o seu rexeitamento á instalación desta empresa pasteira, que a maiores dos danos previsibles para as persoas e o medio ambiente, pretende recibir un 250 millóns de fondos públicos para ser viable. E instamos a Xunta de Galicia e o Goberno do Estado a paralización deste proxecto dentro das súas respectivas competencias. Moitas grazas. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda, Luisa. Bueno, ainda que esta é unha moción tipo, afectanos directamente a todos os galegos e as galegas, xa que se en outras circunstancias estaríamos encantados da implantación dunha industria deste tipo na nosa comunidade, polo que suporía de creación de postos de emprego, nesta ocasión pois non é tanto así. A partir de cuestionarse a súa viabilidade, atopámonos cun rechazo frontal da veciñanza, dos colectivos ecoloxistas, ademais de haber conseguido quebrar a unha unanimidade política respecto á súa construción. Vemos en unhas características publicadas que esta empresa se presenta como un exemplo de economía verde circular, pero que a súa viabilidade se vería comprometida se non se consegue a financiación europea. Pretende que Bruxelas pague o 30% da inversión inicial. Estamos a falar nada máis e nada menos que 250 millóns de euros, que é prácticamente o total do habilitado na liña 4 do PERTE de descarbonización industrial, co criterio, ademais de non causar un perxuízo significativo ao medio ambiente. Pero isto non é todo así, non? Se comenzamos, empezamos a ver pola súa ubicación, vai ocupar 360 hectáreas a carón do río Ulla, camiño de Santiago, para levantar unha instalación de 112 hectáreas ás portas dunha área de máxima protección medioambiental, está incluída na rede Natura, cunha rede ademais de 12,5 km de canalización que atravesarán esta superficie protexida. Polo tanto, é un pesadelo para un espacio natural protegido. Despois temos que falar tamén do consumo de auga, aínda que se di que non consume, senón que usa auga, a realidade é que o que pretende é tomar do río Ulla 46 millóns de litros de auga, que ven sendo o que normalmente utiliza toda a provincia de Lugo, canalizada a través de 12,5 km de tubería que afectarán a 800 parcelas, por un período de máis de 75 anos, no que nin siquiera se ten en conta a proxección de futuras de cambio climático ou de escaseza de auga. Ao mesmo tempo, din que devolverán ao río 30 millóns de litros, pero de litros de auga residuais, depuradas e a unha temperatura de 27 grados. Dende a ría de Arousa xa están advertindo dos efectos que pode ter este verquido no ecosistema, xa que podería elevar a temperatura da auga a 3 grados. Tamén hai que falar da emisión dos gases de azufre, óxido de azufre, óxido de nitróxeno, monóxido de carbono que van a facer. E a todo isto, ademais, hai que sumar a oposición da veciñanza dos concellos da comarca. Por lo tanto, visto isto, a nosa conclusión pode ser que, aínda que estamos a favor da implantación de novas empresas que xeren emprego na nosa comunidade, tamén ten o outro lado, que deben cumprir as normas medioambientales. Por lo tanto, implantarse sí, pero non a calquer precio. Boas noites. A planta que Altri prevé instalar en Palas de Reis é unha biofábrica de fibras textiles, exemplo da economía circular. Producirá Leucel, un texido 100% biodegradable de alta calidade e fundamental no futuro da industria textil. Concretamente, na primeira fase será 60.000 toneladas ao ano, con previsión de alcanzar 200.000 toneladas ao ano, equivalente ao 3% da produción mundial. Tamén xerará celulosa soluble, que a empresa prevé que se exporte a outros países para ser utilizada na fabricación de fibras na industria textil. A fábrica emprega poucos recursos naturais en comparación con outras fibras, como o poliéster ou o algodón, polo que a pegada de carbono se reduce dun xeito significativo. A empresa emprega celulosa procedente de madeira de eucalipto galega, certificada que agora se comercializa para fora de Galicia. A biofábrica textil xerará 2.500 postos de traballo indirectos e directos, e 60 directos. Así mesmo, durante a construción da planta prevese que podan existir picos de ata 4.000 empregos asociados. Prestará apoio aos proxectos sociais, deportivos, educativos e medioambientais.
colaborará cos centros formativos, facilitará a incorporación da mocidade na realización de prácticas profesionais e curriculares, incentivará as prácticas que en verán dos fillos e fillas do persoal traballador e estudiantes dos centros formativos da contorna. Por lo tanto, o proxecto Altri non só actuará como xerador de empleo, senón que vai levar aparellados outra serie de beneficios socioeconómicos especialmente na zona de implantación. Apoiamos, como fixemos sempre, a todas aquelas iniciativas e empresas que optan por Galicia para asentarse ao tempo que cumpren con medio ambiente, xeran emprego e riqueza e fixan poboación no rural. Compre lembrar que hai 2 anos presentouse no Parlamento unha iniciativa coa que todos os partidos políticos nos unimos na defensa das instalacións desta planta na provincia de Lugo, por tratarse dunha gran aposta económica, laboral e estratégica. A iniciativa foi aprobada por unanimidade co apoio de todos os grupos que tiñan representación na Cámara, o PP, o PSDG e o Bloque Nacionalista Galego. En cambio, agora que ese proxecto está cada vez máis perto de ser unha realidade e xa pasaron as eleccións autonómicas, atomámonos que a esquerda volve aos seus cambios de opinión, volve a non, a decir non e a boicotear o futuro de Galicia. O PSOE apoiaba a Altri e agora non sabe se seguir facendo ou non. Depende a quen se lle pregunte. Uns din que sí e outros din que non. O señor Besteiro, na súa breve etapa como delegado de goberno, ata chegou a ofrecerse como mediador entre Altri e o Ministerio de Industria para que a empresa se instalase en Lugo. O BNG tamén apoiaba a Altri hai 2 anos e, sen embargo, agora posiciónase en contra. Non sabemos que dirá no futuro, porque a realidade é que o BNG sempre acaba sendo vítima das súas contradicións, como ocorreu con outras críticas coa autopista AP9, ENCE, FINSA ou Inditex. O PSOE e o BNG terá que explicar por que en 2 anos pasaron de apoiar a Altri no Parlamento de Galicia a unha vez que pasaron as eleccións querer boicotear a súa instalación. O PPDG, en cambio, dixo que seguirá dicindo que sí a todas aquelas iniciativas que se fagan sempre que en Galicia que prospere Galicia. A postura da Xunta é coñecida. Analizaráse con rigor a transparencia o proxecto que cumpla con todos os requisitos legais e ambientais. Contará co visto bo de toda a administración galega. Serán os técnicos os encargados de validar o proxecto, como se fai sempre, coas máximas garantías e o máximo rigor. E, lamentablemente, moitos meses despois seguimos sen novas do compromiso do Goberno do Estado se o vai apoiar financieramente con fondos europeos. A posición do BNG con Altri é unha mostra máis do seu rigor e ata onde están dispostos a chegar. Aínda non sabemos cal é a súa proposta industrial para Galicia, salvo non a todo que a expansión de bulos. Compre lembrar que son os mesmos que falaban dun novo prestigio durante a chegada dos peles. Mentiras do BNG. Estamos ante un proxecto diferente a que se presentou hai uns anos. Desde o primeiro momento fixeronse públicas as características principais. Chega con ir a Meratoque para comprobar que as características son as mesmas e que sempre se trasladaron con total transparencia. O único que mudou foi o posicionamento da oposición. Estamos ante un proxecto 3 veces máis grande que a fábrica de ENCE en Pontevedra. A planta de ENCE ten máis do doble de toneladas da capacidade de produción de pasta soluble que o proxecto de Altri. Os promotores do proxecto non contan con terreos precisos para levantar a biofábrica. Existe xa acordo cos propietarios para adquirir a maior parte da superficie e para que aínda non hai acordo, alrededor do 95% dos propietarios teñen intención de vender según a empresa. A biofábrica de Altri vai supoñer a eucaliptización de Galicia. Galicia ten eucalipto suficiente para atender as industrias que pechan o ciclo transformador na comunidade sen necesidade de plantar máis. Para facerse unha idea, dos 6 millóns de metros cúbicos que cada ano se cortan en Galicia, máis de 3 vanse fora da comunidade e agora mismo sen transformar. E o proxecto Altri precisa 1,2 millóns de metros cúbicos. A planta de Altri é unha agresión aos recursos hídricos de Galicia, aos sectores gandeiro e marisqueiro da Ría de Arousa. O proxecto incorpora tecnoloxías innovadoras para o aproveitamento eficiente da auga captada. Aínda que se usase toda a capacidade, a captación de auga suporía pouco máis do 3% do caudal do río Ulla. En todo caso, está previsto que se produzca unha importante evolución da auga arriba unha vez tratada, polo que o consumo real sería moito menor. Na primeira fase, captaría 20.000 metros cúbicos ao día, devolvería ao río o 70% deso, polo que consumiría o 3%. A planta Altri é unha agresión o proxecto de Altri é unha bomba ambiental instalada no corazón de Galicia. A Xunta garantirá
que se cumpra a legalidade ambiental e será escrupulosa. Máis alá disto, a fabricación de fibras téxtiles forman parte das estrategias da Unión Europea para minimizar o impacto da produción téxtil no ambiente, xa que se calcula que a industria da moda actual é responsable do 10% das emisións mundiais de carbono. O Camiño de Santiago deixará de ser patrimonio da humanidade ao instalar Altri. O punto máis próximo sitúase aproximadamente a 3 km da planta, polo que non interfere na ruta. O proxecto contará cun informe sectorial da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural para garantir que se cumple e se respeta a legislación vixente en materia de patrimonio. A fábrica de Altri provocará cheiros na zona de influencia. No deseño do proceso preveuse un sistema de limpeza de gases previo á súa emisión pola chimenea que supón a recollida do 100% dos compostos olorosos do proceso para a súa valorización enerxética na caldeira. Moitas gracias, Víctor. Sí, moi boa tarde, noite novo. Bueno, efectivamente, este foi no seu momento, hai que un pouco para comprender un pouco a situación no que nos atopamos agora, no momento que se presentou por parte desta empresa esta iniciativa, pois, lóxicamente, para todos os grupos políticos apareceu incluso para o contorno social como un proxecto en principio atractivo e innovador e con un concepto innovador que iba a supoñer un revulsivo económico en base a esa economía sostible e circular. A cuestión que a modificación ou mudar a posición política de determinados grupos da oposición, en concreto no Parlamento Galego da Esquerda, ven sendo a medida que se veu coñecendo cal era a propia realidade do proxecto que se presentaba. Eu quero recordar que no ano 22, cando se publicaba ao respecto as primeiras novas e os primeiros datos desta proposta, se falaba dunha fábrica para labor de pasta soluble de papel con capacidade para producir 200.000 toneladas ao ano, e unha segunda planta de fibras téxtiles de orixe forestal, concretamente o Liocel, que precisamente era o que ia fabricar, que arrancaría, decían daquela, arrancaría fabricando 100.000 toneladas ao ano hasta alcanzar unha capacidade instalada máxima de 200.000 toneladas anuales. Tras a publicación, o pasado día 4 de marzo, no Diario Oficial de Galicia, do proxecto inicial, nos atopamos que a proposta que se fai por parte desta iniciativa de fábrica é unha proposta inicial de 250.000 toneladas de celulosa, reducindo a capacidade de 60.000 a inicial de Liocel. Por tanto, unha capacidade xenta de produción un 40% de inicialmente anunciada. Isto na primeira fase, pero finalmente, cando se decían que iban a ser 200.000 toneladas para chegar tamén ás 200.000 toneladas de Liocel ao final, nos atopamos que se nos publica no DOGA que vai ser unha produción final de 400.000 toneladas de celulosa e 200.000 de Liocel. Por tanto, moi alonxada daquelas previsións iniciales que podían dar lugar a coñecer que, lóxicamente, o impacto medioambiental iba a ser diferente. Falábase, aquí se comentou, dese consumo de 1,2 millóns de metros cúbicos de eucalipto, pero 1,2 millóns de metros cúbicos de eucalipto únicamente na fase 1. É dicir, por tanto, se duplicaría ou triplicaría na fase final, tendo en conta que se anunciaba que sería materia prima de eucalipto de origen certificado e de producción sostible, nada que se menciona no DOGA. Por tanto, ni en principio a propia afectación e dimensión da planta, como despois tamén se ve anunciando o propio impacto que tería sobre o emprego, moi alenxado, lóxicamente, das previsións iniciais e que, lóxicamente, o que produce os grupos de oposición, como se nos grupos sociais e ecologistas, unha precaución moi grande en atención a este proxecto, por canto en tanto non está moi claro nin o seu alcance ao respecto. Aquí se dixo un consumo de 46 millóns de litros de agua, o que consume a provincia de Pontevedra nun día, sin ter en conta o propio efecto que poden ter en casos de seca ou de afectación a outras producións gandeiras ou industriais que poda ter no tempo. Por tanto, faixenos unha proposta, lóxicamente, moi alonxada da inicial. E aquí algo se mencionou. Gran parte da viabilidade desta empresa vai vinculada a esa inversión inicial de 250 millóns de euros frente aos 900 que se prevé como inversión final. Hai que ter en conta, se anunciado por parte tamén da Concelleira, que esta cantidad supón un montante total do programa Carto do Perte. Isto quere dicir que o programa Carto do Perte destinado a todos aqueles proxectos sostibles a nivel de Estado únicamente irían destinados a Altri impedindo que calquera outra iniciativa sostible se pudera levar a cabo. Por tanto, de moi difícil execución. Tendo en conta, ademais, de que se fai difícil esta proposta, tendo en conta, ademais, os horizontes temporais. A subvención todavía non foron convocadas nem adxudicadas. É certo que está en negociación cos propietarios, pero nestas alturas a empresa nin sequera ten comprado ni financiado todos os terrenos, tendo en conta a importante implantación territorial da amplitude desta proposta. E, ademais, as obras para poder ter acceso a esta subvención extramarcha ten que estar executadas antes do 1 de xaneiro de 2027.
por tanto, se antoxe un tanto difícil, tendo en conta a inmadurez e a tardanza que se fixo na presentación desta proposta que se xa viable. Por tanto, creo que concurren circunstancias para ser moi precavidos e, por tanto, ter unha posición precavida e, bueno, casi en contra destes anuncios que se nos fan con estas medidas, con este impacto ambiental, además de estar preto do camino francés, e, lóxicamente, por la viabilidade do tempo, moi dificilmente se vai a materializar, non? Moi ben, moitas gracias, Escarlata. Bueno, hai varias cousiñas, sí que é certo que algunhas das cousas das que tiña para comentar, pois as foi comentando Luísa, máis o compañeiro Víctor. Sí que é certo, Ana, que o BNG mudou de posicionamento, pois debido, ao final estamos así nun bucle, pero efectivamente debido ás modificacións que foi sufrindo o proxecto. De feito, mesmo, por exemplo, a ubicación, como dixen ao principio, iba a ser a Mariña e o BNG estaba moi contento con esta ubicación, pois polo debalo industrial que sufría esta comarca, non? No 2022, cando se anuncia a escolla da ubicación, pasa a ser Palas de Reis, despois de supostamente estudar 40 posibles emprazamentos, pero ao final decidiron descartar a Mariña ou as Pontes, que era unha zona na que efectivamente viña moi ben xerar esa riqueza industrial de novo e esos postos de traballo, e, como decía Víctor, ao final hubo un baile de cifras en moitos aspectos, tanto na produción das fibras textiles que aí se iban a producir, e ao final, efectivamente, quedou que no momento da solicitude da captación de auga, cando se tramita a solicitude da autorización ambiental e cando se fai tamén a declaración de impacto ambiental, coñeceuse o fraude, o que se coñecía ou se vendeu como un proxecto circular de produción de 200.000 toneladas de fibras textiles do Laiocel, era realmente o que decimos e estamos a denunciar, non son nós, sino un gran número de grupos ecoloxistas, non? Que é a megaplanta de produción de pasta de celulosa. A Xunta coñecía desde o primeiro momento o proxecto estivo deliberadamente ocultando a información. E non pode ser economía circular nunca uns postos de traballo que as cifras aportan moi pouco rigor. A última referencia coa que contamos é o documento do proxecto básico. Ao principio falábase de milleiros de postos de traballo. Finalmente, a cifra é que arredor de 500 postos de traballo cando a fábrica este a pleno rendemento. E do que non se fala é da perda de traballos que vai a provocar noutros sectores. Entón, temos que ler un pouquinho a letra pequena, non nos podemos quedar nesos 500 que vai a xerar. Vai a xerar perdas de postos de traballo no sector primario asociado á gandeiría e agricultura, nas empresas transformadoras da denominación de orixe da Ulloa, nas PEMES de transformación agroindustrial, nas actividades e incluso nas actividades turísticas relacionadas co Camiño Xacobeo. Tamén sabemos como son os procesos industriais, como decía o primeiro, cando esa auga é de volta, por moito que pase polos procesos de depuración industriais, esa auga non volve como se captou dos ríos. E pola súa ubicación, a economía da ría de Arousa pode verse afectada tamén, en tanto que esos vertidos van a ocasionar que o proceso de continuo do valo que están a sufrir as nosas rías e a ría de Arousa pois se acrecente moito máis que a consecuente perda de traballo que pode haber nas actividades de pesca, na acuicultura e no marisqueo, que xa é un sector que está bastante pouco protegido polo goberno da Xunta de Galicia nestes últimos anos. Ademais, hai estudos que falan de que os fondos públicos que se pretenden destinar a este proxecto, que estamos falando duns entre 200 e 250 millóns de euros, porque as cifras son, como digo, bastante pouco rigurosas, xerarían moito máis emprego e maior retorno se se destinasen a un plan de fomento e diversificación da actividade económica na Ulloa e na Arousa, que é a donde supostamente beneficiaría. Entón, eu creo que xerar postos de traballo sí, crear industria sí, pero non a calquer prezo. E creo que o que se lle está un pouquiño escapando ao Partido Popular e non están a ter en conta para nada o noso patrimonio ambiental, nin cultural, xa por non falar do paisaxístico e demais. Entón, creo que se debería de repensar e polo de pronto paralizar este proxecto hasta que se aclaren moitas cuestións que poñen en perigo a vida de moitas persoas e a nosa terra.
Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda. Luisa. Pois quédome que cas grandes cifras, captación de 46 millóns de litros de auga, devolución de 30 millóns de litros de augas residuais que se van verter, 75 metros de altura para unha cheminea, ademais que o ladiño do Camiño de Santiago, 2,4 millóns de toneladas de eucaliptos que probablemente levarán ao monocultivo desta especie, 250 millóns de cartos públicos que ademais deixarían sin financiación a outros proxectos similares e, polo tanto, un pesadelo para o espacio Rede Natura e de destrucción e miseria para os ecosistemas e as poboacións locais, perdas de postos de traballo en outros sectores. Polo tanto, postos de traballo, sí, proxectos sociais, sí, pero non a calquera precio. E como apreciación creo que non errei en nada da miña exposición, simplemente tiña a lengua un pouco de trapo. Gracias, Luisa. Por parte do Grupo Popular, Ana. Sí, a ver, quería contestarlle ao bloque. Entonces, unha empresa se supón que vai contaminar, non contamina igual o que sei na Mariña que nas Pontes. Na Mariña, nas Pontes ou en onde estea. Contaminará o mismo. Se apoyaron daquela, pois será o mismo. Quero dicir, vai contaminar igual, se supón que contamina o mismo en calquer lugar do mundo. Despois, en canto ao patrimonio, ten que pasar, vamos a ver, ten que pasar todos os permisos da Xunta. A empresa ten que cumplir con todas as autorizacións. Se non cumple con alguna, entón xa non vai adiante. Entonces, os técnicos serán os que terán que decir se a empresa cumple ou non cumple. Despois, a Luisa, conforme aos 46.000, son 46.000 metros cúbicos ao día. Na primeira fase serían 22.000. Deses devolve o 70% depurado. Cantas empresas, cantas empresas están funcionando hoxe en día, en Galiza ou calquer parte, que depuran e devolven agua ao río? Pois entonces, non teño nada máis que decir. Moi ben, moitas gracias. Víctor. máis menos todos fomos dando uns datos, estamos coincidindo, lóxicamente, no importante impacto, ainda a pesar das medidas que por parte da empresa se nos pode decir que sexan correctoras, pero si é certo que uns dos criterios que se establecen e se exixen por parte da Unión Europea para ese tipo de proxectos, en concreto estos, desde o punto de vista medioambiental, é basarse no criterio de non causar un perxuizo significativo. Iso, conforme aos requisitos da propia Unión Europea, tradúcense en 6 obxectivos, que ten que ser a mitigación do cambio climático, a adaptación a él, a utilización e protección sostible dos recursos hídricos e mariños, a economía circular, a prevención e control da contaminación e a protección e restauración da biodiversidade e os ecosistemas. Eu dubido que todas esas exixencias a vista dos datos que se nos dan, tanto de reciclaxe das aguas como de captación e vertidos, lóxicamente, podan estar ni moito menos garantizados. Decir que incumplir tan só un destes requisitos que se exixen suporía automáticamente a exclusión das axudas. Creo que os datos que se dan dificilmente por parte da empresa cumpliría. En definitiva, tendo en conta a afectación medioambiental, así como de Rede Natura, e, lóxicamente, o feito de que non se garantiza o feito de ese impacto beneficioso desde o punto de vista laboral, social e medioambiental, pola nosa parte, vamos a apoiar a moción presentada, tendo en conta que entendemos que non se parece ao proxecto inicial, lóxicamente o plantexamento é todavía moi inmaduro desde o punto de vista de garantizar a sostenibilidade desta planta. Moitas gracias, Escarlata. Nada, simplemente aclararlle a Ana que efectivamente a contaminación non é exactamente o mesmo cando está afectando a unha ría, por exemplo, e tendo en conta a productividade das nosas rías, pero, bueno, en todo caso, si vamos a comprar que esa empresa contamine igual nun sitio que en outro, pero sí que é certo que tanto na Mariña, asociado a Alcoa, como nas Pontes, que foi un sitio que se valorou, pois xa había, efectivamente, a disposición de terreos e de zona para levar a cabo pois a implantación dese proxecto e, concretamente, en Alcoa e demais, pois había a posibilidade de perda de postos de traballo e de que esa zona recuperara de novo, por eso o puntualizaba antes, e de feito Benega Ana non votou en contra cando se cambiou a ubicación, seguramente, aínda que se cambiara a ubicación, cousa que o Benega lle parecía moi positiva polas casuísticas tanto da Mariña como das Pontes, cambiou
polo que mudou o proxecto e por como fomos coñecendo a letra pequena, como decía, do proxecto. Non foi a ubicación. Sí que é certo que foi algo que nos parecía mellor a primeira ubicación polo que te estou a comentar, pero non foi esa a motivación. A motivación foi o cambio que sufriu o proxecto, que estou segura que dende o Partido Popular se levou a cabo con ese oscurantismo, porque estou segura de que coñecedes plenamente o que isto vai a ocasionar. Entón, de aí, ese oscurantismo e con esa falta de información que se actúa. Eu estou convencida de que así, ao final, o que se está facendo é poñer o servizo de empresas privadas para o seu lucro, como decía, pois o noso patrimonio. E nada, e moitísimas grazas aos partidos que ides apoiar esta moción. Moitas gracias, Escarlata. Unha vez debatido o tema, vamos a proceder á votación entonces. Votos a favor da moción. Grupo Socialista, Grupo do Bloque Nacionalista Galego e Espacio Común. Abstencións? Ninguna. En contra? Grupo Popular. Moi ben, moitas gracias. Pasamos entonces agora ao apartado de rogos e preguntas. Rogos. Luísa. Luísa. Empiezo. Sí. Cedes. O meu rogo é para o Concelleiro de Obras. Lle rogaría que, por favor, arranxase ou polo menos mirase de a ver que se pode facer nas públicos aos que asistimos moi gustosamente e despois se nos recortan as fotos, é dicir, se nos oculta, se nos invisibiliza e eu creo que para brillar vostedes non nos teñen que apagar, non? Vou a poñer dous exemplos. Feira da Saúde, onde estaban David e Escarlata, e son totalmente, que además isto se repite continuamente, se repite, é dicir, Escarlata e David son totalmente aí con un recorte, un tijerazo destos, totalmente exponencial. E outro día, o segundo exemplo, falo xa casi das últimas semanas, falando da gala de deportes, pois todas as persoas que entregaron premios, ali hasta casi hasta apuntador, salieron nas fotos tanto da web como das redes sociales, menos Escarlata e Gustavo. Entendo que a Gustavo se sacrificou para non sacar a Escarlata, non? Así que, por favor, rogaría que se respete a institución e que non se repita e que non se nos invisibilice nas fotos, que é a única oportunidade, como ahora non gobernamos, que temos ese espacio de sair. Moi ben, moitas gracias. O meu rogo é que, por favor, se atendan as peticións da veciñanza de Piñeiro en canto á colocación e suxección que teñen os contedores do lixo que están situados a carón da C453. Están colocados así sobre unha base bastante inestable, sin ningún tipo de suxección, e trasládanos que cando hai temporal e demais, pois que os contedores que sufren algún movimento e demais, entón, é para ver se se pode estudiar as posibilidades de arranxar estas deficiencias. Moi ben, moitas gracias. Bo día de novo. Comunícanos a veciñanza do Milladoiro que o Parque de Cans do Milladoiro ten a manilla da porta rota e a fonte que hai que non funciona, entón rogamos ao goberno que lle dé o mantemento necesario. Moitas grazas. Moi ben, moitas gracias. Rosalía. Bo día outra vez. O meu rogo é para a Concellería de Deportes é que se fa unha revisión dos vestuarios do Biguán a Telleira, porque hai un problema coa temperatura que alcanzan, sobre todo en días de humidade, entón que se revise. E como creo que é importante que, igual que decimos as queixas, tamén digámoslo bo, quero parabenizar a Concelleira por manter unha reunión co director do Biguán e tras as peticións do BNG de que se recupere a actividade de preparación ao parto, que era gratuita, pois acabase de comunicar que se vai recuperando. Quero parabenizar a Concelleira por facelo. Moi ben, moitas gracias. José Ramón. Moi boas noites. O meu rogo é para o Concelleiro de Obras. En relación en Camiño de Paraxó hai un socavón que nos puxeron de manifesto os veciños. Non sei se ves aquí. Era para arranxar isto. Nada máis, gracias. Ese socavón é o que está no proxecto de Rúa Rosaleda, Camiño de Paraxó e Rúa, se non estou equivocado. Ese tramo de rúa que se vai arranxar. Moi ben, moitas gracias. Preguntas agora? Sí.
por aclarar, porque hai unha pregunta dun veciño, por aclarar, primeiro facemos as preguntas dos concelleiros e concelleiras, damos por rematado o pleno, porque está así no ROM, e fora do pleno, aínda que dentro da sesión, formulas a túa pregunta. Luísa? Pois a miña pregunta Perdón, tamén é non, para... estaban Luísa, Catro, perdón, Pablo, Ana, Pablo e Ana, vale. Luís, cando queiras. A miña pregunta tamén é para o concelleiro de Obras, é unha pregunta que me trasladan veciños e veciñas da Rúa Coruxa, que parece ser que ao levantar o último tramo da Beira Rúa hacia a Rosalía de Castro, pois que se detectou que o sistema de alcantarillado pois está mal, e entonces é como se estuvera, bueno, oca, houbera un hueco debaixo da acera e, polo tanto, parece ser que as obras se atopan paralizadas á espera de que o Concello decida que é o que vai facer e se vai a arranxar primeiro o tema do alcantarillado para que despois se poida recubrir a acera. Entón, a miña pregunta é se teñen pensado facelo e se xa está o tema encamiñado ou non e cando empezarán as obras. Si é certo que se detectou non no final, sino en toda a rúa que estaban os tubos mal, igual que as arquetas, incluso que non teñen separación de residuais con pluviais. Ahora mesmo xa temos as ofertas das empresas sobre a mesa, contratémolo o antes posible. máis ou menos non sabes a data, porque, bueno, están, máis que nada son comercios afectados e como lles paralizaron a obra, mientras non se arranxe, pois están un pouco inquedos. Pois xa, vai ser xa. Non podo dicir que sea mañán, pero xa. Pero non está paralizada, están traballando no marxe contrario. Moi ben, moitas gracias. Empezamos por alá, agora para aquí, parece-vos? Rosalía. Bo día outra vez. A miña pregunta é para a Concelleira de Educación. O pasado 20 de febreiro, dende o BNG, preguntábamos por escrito que se nos mandase a relación de usuarios e usuarias dos servicios de conciliación e o número de monitoraxe de todos os meses. Isto viña motivado por certas queixas de pais e nais que nos decían que non se estaban a cubrir as baixas do monitoraxe, concretamente, por exemplo, en Marouta, recentemente, creo que ata esta semana, na área de infantil, donde creo, se non me equivoco, que hai 35 nenos e nenas, estaban con 2 monitoras, cando a ratio é 15 nenos e nenas por monitor. Entón, era por se me podía dar resposta aquí no pleno. Sí, pois das baixas de monitoraxe primeira noticia, porque sí que existe boa comunicación ca empresa, pero non nos notificou nada. De todos os xeitos averiguarei a ver que está pasando e gracias. Alexandre? Sí, a miña pregunta é para a Concelleira de Promoción Económica, que creo que leva o expediente. É sobre o equipamento informático e mobiliario do Centro Multifuncional do Milladoiro. Os 2 lotes tiñen un prazo de suministro de material establecido no contrato para antes do 20 de decembro de 2023. A miña pregunta é se ese material, cun importe total de 80.000 euros, se xa está recepcionado e se era así, onde está almacenado. Boas noites a todos e a todas. Si, xa temos o material, está en dependencias municipales. Escarlata? Sí, o pasado venres 18 de abril celebrouse no Milladoiro a Gala do Deporte a que facía referencia tamén no seu rogo a miña compañeira Nati. Nesa gala tivo lugar unha actuación de bailo moderno dun grupo de nenas. A canción empregada en dita actuación contiña, por sorpresa para moitas das persoas que estábamos ali, frases textuais como «Le di tanto bicho que hasta la embiché», «No quería la leche y yo la boca le eché», «Ella quería un polvo pero yo como 7 le eché», ou «Ponte en 4 má que te vou a romper». Entón, a miña pregunta é se dende a Consellería de Deportes houbo algún tipo de directriz un pouquiño en concordancia a suposta fomento de políticas de sensibilización e de igualdade que supostamente fomentamos desde o Concello de Ames. Entón, quería saber, porque a verdade que se virtan esas mensaxes, sobre todo falando de nenos e de nenas, pois me parece bastante grave, a verdade. Moitas grazas. Escarlata, eu quedei igualmente sorprendida como a ti, porque eu non cheguei aos ensaios, non sei se ensayaron con esa canción,
E a verdade, bueno, pois cando sonou, pois, a ver, todos sabemos que ahora mismo hai músicas que, bueno, que son esta tendencia, non sei se é o perreo, non controlo moito desas novas xeracións, pero sí, me parece, bueno, pois a letra eu tamén a escoitei e, bueno, me quedei un pouco sorprendida. Intentaremos que se en algún momento pois se volven a empregar estas músicas, pois que sí, teñan ese ritmo, pero non esas palabras. E nada, gracias, pero bueno, sí, nos percatamos e non tiñamos coñecemento de que se iba a empregar esa música. Moitas gracias, Nati. A miña pregunta é para o responsable de Cultura, para o señor alcalde, xa que Rosalía parabenizou a concelleira de Deportes, eu tamén vou a parabenizar ao señor alcalde por esas axudas, esas de subvención que se acaban de aprobar hoxe en este pleno, en especies para os grupos de música tradicional, que me parece bueno, eso, unha boa proposta. A miña pregunta é respecto ao regulamento de uso de funcionamento de instalacións culturais do Concello de Ames. No capítulo 3 se fala de acordos de colaboración e no punto 6 de apoio á creación artística, é dicir, desos compromisos que hai con artistas, e me vou a referir ahora aos artistas plásticos cando nos solicitan un espazo para facer aquí unha exposición donde hai unha pequena mediación e normalmente suele ser unha obra. Entonces non sei se xa está ou está previsto un inventario para este tipo de cesións, porque me estou vendo que se están facendo exposicións, entonces non sei se parte da mediación é unha obra si que se vai a facer a medida que vayamos un pouco, se está previsto ter un inventario para ter esa agrupación de obras, bueno. Baixo a miña etapa na Concellaría de Cultura fixemos 2 exposicións e recibimos 2 obras en concreto que son 2 acuarelas, unha do Pazo da Peregrina e outro do Concello e da Praza do Concello. As 2 obras as estou custodiando eu, que non é garantía de nada tampouco, pero están no meu despacho, e a intención é, unha vez que reformamos e quitamos algúns dos cadros que había aquí na entrada, pois colocalos aí, lóxicamente, con nombre dos artistas ou das artistas que os donaron e por que exposición. Bueno, moitas grazas. Pablo? Boas noite. Outra vez esta é unha pregunta registrada por escrito a semana pasada. Non sei se van primeiro as outras ou primeiro esta. A orden é indiferente. Bueno, en relación ás obras que se realizaron sobre a ponte do Reo da Anduriña na parroquia de Piñeiro, que, como todos sabemos, afundiuse a finais do ano pasado, e as preguntas, como así o prevé o regulamento, son 3, porque o que está limitado. A cuestión primeira é que se informe das causas polas que se demorou máis de 5 meses o arranxo provisional da ponte sobre o Rego da Anduriña para a apertura ao tráfico do camiño. A cuestión segunda, que se informe se a obra provisional é urxente executada sobre a ponte conta con informes favorables da Policía Local, do Departamento de Urbanismo e de Augas de Galicia, e se cumpre cos requisitos de seguridade para os usuarios do camiño. No caso de que consten os informes, solicítase que se dé lectura dos mesmos en prexuízo da súa posterior por escrito a este grupo municipal. E a cuestión terceira é que se informe sobre a forma na que se executou a obra, concretamente se foi executada con medios propios do Concello ou se foi preciso acudir á súa contratación externa. Dicir que estas preguntas xa foron realizadas en 2 ocasións anteriormente por escrito e non se deu resposta a ninguna delas. Entón, agradeceríamos que se dese agora. Bueno, pois comentarlle que realizouse este arranxo unha vez que tiñamos o permiso de Augas de Galicia, presentouse a separata con todos os estudios de informes hidrolóxicos para Augas de Galicia, está arranxado dunha forma provisional precisamente para darlle continuidade a esta estrada que estaba cortada pola propia rotura, e que no tempo máis próximo que se poida licitarase a obra completa. Moitas gracias. Ao que dispón o Regulamento Orgánico Municipal hai unha segunda quenda. E a pregunta concreta, o sea, a obra provisional que se executou ten permisos de Augas de Galicia, sí ou non? Xa sabemos que a obra que se vai a facer conta con permisos de Augas de Galicia. A pregunta é, a obra provisional que se executou, o sea, ese recheo ou ese desvío do cauce do río, si conta con autorización de Augas de Galicia. Fixo unha consulta telefónica con Augas de Galicia para facela. Creo que era Ana, ahora.
Boas noites. É raro, pero vou preguntarlle ao Concelleiro de Obras. A pregunta é por uns pasos de peóns que se solicitaron, concretamente son 3, un no lugar do Santo, outro na rotonda da Condomiña, e un último antes de chegar ao colexio de Agro de Muiño, a altura onde está máis ou menos a guardería, un restaurante, porque houve un atropelo fai pouco, onde está a guardería ou o restaurante Mollos. Houve un atropelo, entonces estamos pedidos os 3 pasos, depois queremos saber como está. Sabemos que esas estradas son da Deputación, pero queremos saber se se vai facer algo. Xa hai previsto facer Desde o algo. Concello non, porque se falou tanto ca Diputación, que é o que ten a propiedade das estradas, e dixenos que de ninguna maneira nos deixaba pintar esos pasos de peatón. Podemos, se queremos, solicitar que os pinten eles e que nos den resposta. Lóxicamente, válenos igual que os pinte a Deputación que os pinte o Concello. Pois solicitarase o pintado. De todas, por aclarar, se podo, hai un deles, sobre todo, que é o da diante do Mollos, que é onde houve o accidente, o atropello dun rapaz hai uns días. Dicir que aí, se solicitou no seu momento, non agora, xa fai tempo, e a Diputación, o vigilante da Diputación en concreto, a raíz das técnicas da Diputación, xa nos dixeron que aí non iban a pintar ningún paso de peóns porque é unha zona peligrosa pola curva que ten. Estou dicindo onde está cruzando a xente, nesa zona, a esa altura, e eles consideran que aí non é máis perigoso poñer un paso de peóns que non o haxan. De todas formas, debemos ser conscientes todos e cruzar por donde debemos de cruzar. Porque non hai un paso de peón desde a Condomiña ata chegar ao colexio. Entón, é moito tramo, sin un paso de peón. Pero hai igual non vamos a debatir sobre eso. Hai unha senda que vai todo polo lateral da depuradora tamén, que tamén se pode usar e sales directamente ao paso de peóns que hai na Condomiña e non tens necesidade de cruzar nesa zona. Non sei se hai máis preguntas, se non, damos por finalizada a sesión e fai a súa pregunta Juan Tomás Fernández. Cando queiras, Juan. Moi boas noites a todos e a todas. Primeiro, dar grazas a Teresa. Son veciño do Milladoiro, máis estudo turismo na Coruña e, espero facer unha pregunta constructiva neste aspecto, non? Atopamos as portas do novo verán, entendemos que voltaremos a unha gran demanda da peregrinaxe polos camiños que percorremos o Concello, sobre todo polo portugués, que recolle entre un 30 e un 32% do peregrinaxe total, datos sacados da oficina do peregrino. Tendo en conta que durante estes meses, xullo, setembro e agosto, pasaron o ano pasado máis de 60.000 peregrinos, gustaríame saber, se dende o Departamento de Turismo, vai haber algún cambio de ubicación ou un novo proxecto por parte da área de turismo no que respecta ao punto de información e atención turística situado no Milladoiro, na avenida de Muño Vello, xa que destes 60.000 turistas, sin contabilizar a xente que pernocta nas autocaravanas, tan só se atendeu alrededor de 10 personas ao día, é dicir, un 1% de todo o total, o que me parece realmente pouco. En concurrencia a isto, o fluxo turístico que pasa polo Milladoiro supón unha riqueza tremenda que fai enriquecer o entorno e as pequenas empresas que dando servizos a xente local do Milladoiro poden aproveitarse ademais da pegada económica que deixan os peregrinos e turistas polo seu paso a Santiago. Un almorzo, un café, unha consumición dinamiza económicamente o entorno e debemos preocuparnos por ubicar e darnos os servizos aqueles que veñen de paso ou quédanse nesta vida para dinamizar a economía. O punto de información non queda a pé do camiño e iso dificulta enormemente a tarefa de brindar información e incitar ao turista a que consuma nos arredores da nosa vila, deixándose unha pegada económica positiva. Sería de vital importancia que este punto de atención estivese situado xusto a carón do Camiño de Santiago, seguindo respetando a normativa de Patrimonio Cultural de Galicia. O simple feito de trasladar a ubicación deste espazo da avenida do Muiño Vello á travesía do Porto, se non moito pedir, se pode ser, crear unha infraestructura que non fose prefabricada, solucionaría este problema, xa que os números non van a cambiar moito do ano anterior a este, e tamén porque é normal o peregrino que soe pernoctar no albergue xa soe estar informado e doita estar informado polos recepcionistas. Entón a pregunta é, vai haber algún cambio de ubicación ou un novo proxecto por parte da área do turismo no que respecta ao punto de información e atención turística situada no Milladoiro? Moitas grazas. Gracias, Juan. Juan Tomás. Sí, correcto. A ver, informar tamén, poñer en contexto onde está novo espazo, non? Este espazo de información turística, que é o primeiro co que conta o Concello de Ames especificamente, se puxo en marcha o ano pasado e abreu 2 meses, o que é do 15 de xullo ao 15 de setembro.
en colaboración, ademais, facendo un contrato en colaboración coa Asociación de Amigos do Camiño de Santiago. Se elixeu esa ubicación porque nese momento era a máis doada para poder instalar este espacio que se creou, porque, como ti ben dixeches, no propio camiño é máis complicado polos permisos de patrimonio e todo iso. Agora mesmo estáse construindo ou estáse ampliando e se vai haber unha ampliación posterior da Casa de Cultura de Milladoiro, co cal o lugar ideal seguramente fose no entorno da Casa de Cultura, porque ademais todos e todas sabemos que é unha zona casi de parada de un gran número de peregrinos e peregrinas que fan este camiño. A pregunta concreta para este ano, se vai a cambiar a ubicación? Non, este ano non a vamos a cambiar porque vamos a esperar de que as obras vayan rematando. De todas formas, si o que detectamos é quizá unha falta de información para achegarse a esta caseta, co cal este ano que se vai a señalizar no camiño, no propio camiño que está ubicada esa caseta ali, vamos a ampliar o contrato e que sexa por máis tempo a duración, pero, bueno, coincidindo contigo que os datos non son moi altos, se dicir que, bueno, conseguimos polo menos que durante este verán pasado, pois 300 persoas visitaran a caseta, onde ademais podo darvos o dato que son o 92% eran persoas que viñan de fora, tanto autocaravanas como peregrinos, como visitantes que non se identificaban nin con autocaravana nin peregrinos, e un 8% eran residentes de Ames, na súa maioría do Milladoiro, co cal tamén valoramos de maneira moi importante, porque tamén hai xente do Milladoiro, de outras partes do Ames, que decideu coñecer outros lugares do noso concello. Non sei se queda repostada. Moitas gracias. Pois, se non haber máis preguntas, damos por rematada este pleno. Moitas gracias.